de quen foi o primeiro? Entonces ahora, del cha-cha-cha. Entonces, será de Montoro. Eso... Do cha-cha-cha. Deixese de facer... Porque que vostede está botando a culpa en algo cando teñen vostedes a Pero que non culpa. estando... Vostede non é cristiano e a culpa é un invento dos cristianos. Estou falando de responsabilidades, non de culpas. Bom, por responsabilidade vosa. Ah? A responsabilidade vosa. Vale. Cali Montoro, vamos a ver, é que vostede estaría intentando botar a culpa a outra xente cando non a ten. Rógolle, suplícolle que fale, igual que estamos falando os demais, que iso, culpe vosa, non. Vostedes teñen a responsabilidade, a culpa se lle dixen o que é a culpa, non existe a culpa, é a responsabilidade. E agora siga, eu creo que se lle contestei, e non quero entrar máis en materia, non quero máis en materia, porque tería que vostede que escoitar moitas cousas que non quero eu facer aquí, porque tamén escoitaría máis compañeros e xa teñen bastante esta temporada. Como vostede nombrou aquí unha compañeira miña, gustaría que me dixera o nome, a ver se vostede que ten aquí unha bola e sabe vostede con quen falo e con quen deixo de falar. Pero bueno, eu sei de boa man, e acabo de coñecer a vostede, que vostede chamou fai pouco a Diputación da Coruña intentando aleccionar en que tiña que facer a Diputación da Coruña o vos adicional, que tiña que levar unha parte para gasto corrente. Mire, esa conversación derivou en que os seus xa non quería pelear cos seus porque os seus non lle facían caso nese aspecto. el ten bola de cristal, ten bola de cristal, cuidado, Nese aspecto, eso é o que pasa. Vostede ten unha vara de vivir para uns e ten unha vara de vivir para outros. E vostede considera unhas cousas que non se pode gastar por remanente de tesorería no que vostede quera, cando foi o seu partido quen fixo esa lei. Ben, Vamos a ver, é que son cousas que caen por o seu propio peso. Vamos a ver. E vostede sabe, tamén como a min, que o SAF tens que facer cargo a Xunta, que é un... A mí parece moi falta respeto, Paula, sinceramente. Lo siento, es que... pero é ríese de mí, non de ti. Perdón. No, me parece xa No, que... perdón. Ríese, Pero foi tampouco se por la ríe de mí. alcaldesa, non. Ríese do que eu dixe. Sí, disculpe. E que tens que facer cargo a Xunta. Vostede o que ten que facer como alcaldesa de Lousame é ir á Xunta e pedirle que se fagan cargo desto. E non están dicindo por aí que o Estado non manda cartos, e que non temos cartos, etc, etc, etc. E volvo a repetir, nós non temos un socio de goberno no Estado español. No Estado español hai dous socios de goberno, que son Sumar e o Partido Socialista. Punto. Despois, que se cheguen acordos, como de investidura, ou outros acordos, durante a legislatura, non significa que seamos socios de goberno. Que teñamos nós gobernos co Partido Socialista en algún concello, eso non nos convierte que seamos socios de goberno no Estado español. Que vostede acaba de dicir. E vostede rásase aquí as investiduras cando lle digo que vostede ten un pacto con Vox. Home, claro, se vostede di que eu teño un pacto, que o BNG ten un pacto, que é socio de goberno do PSOE no Estado español, e así ordenece, eu podo dicir que vostede, pelo mismo regla de tres, vostede, o seu socio no Estado español é Vox, é ultradereita, sendo o único partido europeo de dereitas moderado que está ca ultradereita. Acabou? Por agora sí. Vale. Mire, vostede estivo durante a última parte do seu discurso aleccionándome a mí. Vale, eu non alecciono, Dios me libre, e me coñecen na Diputación, xente do seu partido, ao que respeto, que temos aprecio mutuo, e no outro partido tamén. Eu, cando chamo, sempre expoñéndolle unha realidade, non dicíndolle onde teñen que meter os cartos, os meten onde les consideren. Non deles consideren, se hai concellos poderosos no Concello da Coruña e as nominativas van para aí millonarias e para os concellos pequenos non van, eu non o manifesto na calle, nin por aí, como vostede acaba de dicir. Eu digo no pleno da Diputación, na comisión da Diputación onde eso se concedeu, sin atacar ao concello que a recibe, felicitando porque, a mí tamén me gustaría recibir unha nominativa de 1 millón e outra nominativa de 1 millón. Pero tiña que poñer de manifesto que un concello, e dixen aquí moitas veces que xa está me canso a mí mesma de oiga, porque debe ser que vostede non me escoita. Porque eu dixen, mire que veces, que se determinaba que non se estaban dando nominativas. E digo, pero vamos a ver. E hasta que as trouxen aquí, e seguiron, vale?
Entonces, eu non elecciono a ninguén o que ten que facer. Expóñolle a realidade dos concellos, de todos os gastos que teñen que afrontar, das subidas de precios, porque o povo sube, como que sube? E aparte, reflexionamos xuntas, e sentí empatía pola súa parte comigo, de persoal, porque ela tamén sabe a realidade. 60.000 euros de antes, agora, cas subidas, e a xente que ves presupostos o ve, e xa o dixen aquí, non chega ni para a mitad das obras. O aglomerado, madre mía, non sei se podremos facer algunha obra máis como aglomerado, como facía antes, 2 kilómetros nesta, 2 kilómetros naquela, e aí está, para ver. Pois agora vai costar. E esa realidade, se a quero obviar, facemos unha reunión cos empresarios para que vostede vexe os precios. Os que vostede queira. E eu, cando teño que pedir cartos, pidoos. Pero nunca para min. Sempre para o Concello. E antes de facelo, o digo aquí. Vale? E estou todavía pelexando en distintas administracións nas que pedín entrevista para vostede e para min. E ainda non a teño. E onte mandei unha carta, da que mandei por correo certificado e a través da plataforma, SIR. E voulle dar a leer. Eu sí, e se iso lle chama a vostede pedir cartos, vou non seguir facendo mentre este aquí. Creo que non é pedir cartos, é expoñer necesidades e facer que nos escoiten. Se non o fan, alá eles. Pero quedarán retratados. Vale? Esa é a realidade. E non me veña a dicirme que eu estou aleccionando a nadie, pero vamos a ver, a miña relación ca xente que está na Xunta e na Diputación foi sempre o máis correcta posible. E o saben, bueno, a xente do PSOE que está aquí agora non, pero deste grupo, noutras ocasións veo aquí o presidente da Diputación, que é este mismo, e eles saben como recibín eu a presidente da Diputación no Concello de Lousame, como ten que facerse, con respeto, e sendo o máis o bo anfitrión que un pode ser. E o fago cos de un lado e cos do outro lado. Porque espero que se algún día vostede lle ten esa responsabilidade, que fago o mismo. Se non estarei, se o destino permite, sentada, espero que non suceda eso, nunca. Pero, é normal, eso que cada un tira para sí, non? Pero estar aí para decir. Non se preocupe, que sabe que eu teño amigos en todos os partidos. Hombre, os amigos, señor Moledo, recordo que son poucos. Igual que ti di que Os se leva ben con xente os de de todos os verdad. partidos. De outros partidos que eu tamén me levo ben con xente do seu partido, Pero xa, eso, do Partido no, Socialista. pero que eu estaba contestando o que vostede dixo, que eu estaba aleccionando a xente, e pois dime a mí se teño modo de que está, e que teño que pensar que vostede ten espías. Porque, é que aparte son malos, non lle pague, porque o que dixo non é verdade. Entonces, non lle pague. Nada máis. Si, hombre. Mira, hai unha partida para auga cante do Polideportivo con 50 millones. Gustaríamos saber que é o que se vai facer nesa obra. Os calentadores, a ver, require mantener, como todo. Entonces, teñen moitos anos, se foron facendo as marchas de reparacións, e agora hai que fazer substitucións de tuberías e tamén revisar os calentadores e poñer calentadores, e a veces, incluso hai que reducir algún, pero igual son moitos, hai que facer máis grandes, hai que facer menos, e tamén temos que pedir, bueno, pero eso será para o próximo ano. De canto forro, me refiro, sabe? De poñer placas para poder a auga quente xerala dende aí, gastar menos gas, que gastamos moito, porque onde hai deporte hai duchas, onde hai duchas se consume, e cambiar do golpe 14 bombonas e non son bombonas as que temos na casa, sabe cales son? Bueno, algunha cousa máis? Vale. Podemos ler o acordo? Sí.
Estou pensando que o acordo xusto de aprobación inicial non sei se está aquí impreso. Pero teño na fotografía da alcaldía. Aquí está o expediente, creo que está aquí. Sí, vale. Pero teño na fotografía da Un alcaldía. párrafo aí que me imprime un pouco... Sí, pero lemos aquí a partir da parte de... Vale, sí. Sí, algo por... Eu non sou capaz de velo. pero fíjate que non. Vale. Proposta de alcaldía sobre a aprobación do orzamento xeral para 2025. Elaborado o proxecto de orzamento do Concello de Lousame para o exercicio económico de 2025, así como os seus anexos, as bases de execución e o cargo de persoal, de acordo co establecido polos artigos 168 e 169 do texto refundido da Lei Reguladora das Patentes Locais, vistos os informes da Secretaría de Intervención sobre os orzamentos xerais e sobre a estabilidade orzamentaria e nivel de endeudamento que consta no expediente, considerando os antecedentes expostos, o Pleno Corporativo, no uso das súas competencias, acorda. Primeiro, aprobar inicialmente os orzamentos xerais do Concello de Lousame para o exercicio económico 2025, segundo, xunto cos seus anexos e as súas bases de execución. E puso o resume por capítulos e o seguinte: total de estado de gastos e de ingresos 4.006.077,10. En segundo lugar, aprobar inicialmente o cadro de persoal comprensivo de todos os postos de traballo reservados a funcionarios, persoal laboral, fixo e temporal. En terceiro lugar, expoñer ao público o expediente completo do orzamento xeral para o exercicio 2025 e o cadro de persoal durante o prazo de 15 días hábiles a contar dende o seguinte da publicación do correspondente anuncio no boletín oficial da provincia, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as reclamacións ante o pleno. O orzamento e o cadro consideraránse definitivamente aprobados e durante o citado prazo non se presentasen reclamacións. No caso contrario, o pleno disporá dun mes para resolvelas. De todos os xeitos, o orzamento e o cadro de persoal definitivamente aprobados non entrarán en vigor ata a súa aprobación definitiva, expresa ou tácita, e publicación da mesma no boletín oficial da provincia. Unha vez aprobados definitivamente, o orzamento resumido por capítulos o cadro de persoal será publicado no boletín oficial da provincia e remitirase unha copia dos mesmos á Administración do Estado e órgano competente da Comunidade Autónoma. Na aplicación do artigo 21 do Real Decreto 500/90 quedan incluídas nos créditos iniciais e, polo tanto, debe procederse a súa anulación unha vez entrado en vigor o orzamento definitivo do 2025 as seguintes modificacións de crédito efectuadas no orzamento prorrogado do 24 para o 25. A modificación de crédito 7 por importe de 1.022 euros, transferencia de crédito da aplicación 920-131.00 a 241-131.00. A modificación de crédito 8/25 por importe de 3.063,86 euros, transferencia de crédito da aplicación 920-131.00 a 241-131.00. Votamos entón. Xa votamos anteriormente, pasamos ao seguinte. No, aquí non votamos, temos que votar agora. Votamos o que foi inclusión dos asuntos. Sí. Votos a favor da aprobación do orzamento. Abstencións. Votos negativos. É normal. Es la calor, ¿eh? Claro. Calor, decime esto, por Pero favor. a mellor era os últimos tiempos. Igual que Me estaba a favor. atacando. Seguimos. O seguinte punto da orde do día é a aprobación inicial do suplemento de crédito. O obxecto do proxecto de modificación orçamentaria é dotar a Achega Municipal da anualidade 2025 en relación ao seguinte proxecto de gasto que é executado e contratado pola Xunta de Galicia. É humor. Hai que telos en calor, morremos, hai que telos. Importe de 52.291,20. Teñen aí o cargo. Este é o número... Non, estamos co 16 agora mesmo. E este é o 17.
saben a que obra se refire, non? Porque xa viron o Plan Urbe, a obra de núcleo de Camboño, que contratou directamente, temos un convenio, e que contratou directamente a Consellería. Este ano nos tocaría aportar 52.000, o que dixen antes, 291,20. Por iso é un suplemento, non unha modificación, porque diga a legislación que ten que ser así. Faise este suplemento que para votar esa partida para poder facer fronte a isto desde o orzamento, vale? O número o número xa acabo de decir, o 16 do expediente, o tipo de financiamento e remanente líquido de tesorería para gastos xerais. E a aplicación orzamentaria é 1.532.61.900, que é a achega municipal relativa á anuidade 2025. Estes son os acordos, primeiro que acabo de ler, e o segundo, expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOC durante o prazo de 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Digo. Votos a favor do suplemento, votos en contra, abstencións. Ele diste mal a hora. Ele diste mal a hora. Sí, fixemos retrasar unha hora, pero... Pasamos agora ao punto da orde do día número 4, que é o suplemento de crédito 17/2025, no que a parte que ten que aportar o Concello en esas inversións tanto da Xunta como da Diputación para as seguintes actuacións son, vamos a decir, están aí moi exageradas, non? Pista de Furime a Silva Redonda, anualidade 2025, acceso a Valdueira, hai unha Valdueira en Berrimes e outra en Erelle, saneamento en Gandarela, equipamento cultural, que son cambiar e adaptalos á legislación os focos do salón de actos, a pista de Furime a Silva Redonda, a anualidade 2020, xa dixen antes, están todos as 4 actuacións que suman a cantidade que antes me referí. Os acordos son os seguintes. Primeiro, a aprobación inicial da modificación de crédito número 17/2025, mediante a que se dotará crédito nas aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro, financiando tal modificación coa anulación ou baixa de créditos doutras partidas por importe de 29.073,59. Está aí o cadro, as partidas, e segundo, expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOC durante o prazo de 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Alguna cousa que comentar? No. Votos a... Sí, dígame. No, nada. Votos a favor? Abstencións? O seguinte punto da orde do día é a aprobación inicial da modificación de crédito 18/2025.
dado as datas e o orzamento e todo o que pasou durante este inverno e tamén no Concello, que ordenadores vitales, como é o que leva o rexistro, pois fallou, da igual a persona que se acceda, pero xa saben, a que leva o rexistro, pois ese ordenador estropeouse, hubo que adquirir un novo, que está por aí, hubo que poñer tamén un deshumidificador de máis dimensións que cabía e que estaba estropeado porque está encendido continuamente, ten evacuación hasta o exterior. Os ordenadores dunha empresa, bueno, dous son da mesma empresa, me parece, logo tamén poden ver por aí un disco externo, un preconfigurado, un backup preinstalado, serigrafiado, extra, copia, bueno, porque para seguir funcionando agora, sin informática, non somos nada. Tamén ven por aí farolas novas, non son das que hai o mantenimento, sino farolas novas que se ubicaron en diferentes puntos do concello, que están aí descritos, e ampliación de memoria de un ordenador, a memoria RAM, o módulo de memoria de 16 GB para o servidor, unha fonte de alimentación tamén para o servidor. Todos son, xa creo que dixen os conceptos os que son. Todos estes gastos xa son inversións do capítulo 6, que xa se fixeron antes de elaborar o orzamento. Por que? Porque era imprescindible facer e non poder esperar. E xa non digamos, xa sabemos o que está pasando, supoño. Agora hai un máis que non comentéis cos compañeros, acabo de ver, roubo de cable, kilómetros. E peligro por deixan no roubado, e peligro para os peatóns, para os peóns, para todos. Ben, esta cuantía era de 13.801,31. Cambiar onde había, podía ser seguir prestando o servizo, poder cambiar a cuantía dun capítulo ao outro. Neste caso foi decidí que ata agosto, desde 1 de abril, estaba o salario parte do que eu percibía, e que desde o 1 de abril xa non estou a percibir, hasta o 30 de agosto, porque despois, en setembro, xa veremos o que facemos, vale? E aparte xa chegaba a cuantía. Como xa chegaba, son 13.801, sacámoslo de aquí, do capítulo 1. Os socorros a tomar son os seguintes. Primeiro, a aprobación inicial da modificación de crédito 218/2025, mediante a que se dotará crédito nas aplicacións orzamentarias na que se sinalan no seguinte cadro. Financiando tal modificación ou anulación ou baixa de créditos de outras partidas por importe de 13.801,31. Volven a falar das inversións que se fixeron, e o segundo é exponer o expediente ao público, previo anuncio na web, igual que os anteriores, durante o prazo de 15 días hábiles, durante os que os interesados poderán examinalo e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Algún comentario por tomar isto? Votos a favor? Abstencións? Bueno, pois, moitas grazas, e levántase a sesión do pleno extraordinario.